O campeonato indoor Arousa Fútbol 7 nas categorías Biberón e Prebenjamín será en Ribadumia os vindeiros 29 e 30 do mes de decembro. Unha excelente noticia para este concello que se define como promotor do deporte base, tal e como afirmou o seu alcalde David Castro. É moi importante a consecución dos valores da sociedade e o deporte precisamente, bueno, pues, de alguma maneira tamén axuda a transmitir estes valores, non? Por lo tanto, non sempre que, ao mesmo tempo que nos foi transmitido da maneira que o Concello de Ribadumia pues, está traballando en favor, en prol do deporte, pues, evidentemente, bueno, pues, é unha opción pues, que nos sempre estamos abertos. Sempre estamos abertos con todo o deporte xeral. Un total de 41 equipos participarán nesta proba que se celebrará no pabillón da Senra. Este primeiro paso podería supoñer o desembarco do torneo internacional no municipio de Ribadumia. Aínda así, o organizador do evento recoñece que sería unha posibilidade, aínda que non a única, xa que, di Senala, estar mantendo contactos con 4 concellos, todos do Salnés. En canto ás recentes declaracións de don Ramiro Carregal, presidente de honor da celebración deportiva, nas que era taxativo ao confirmar que si Vila García non acollía o torneo, el retiraría o seu apoio económico ao evento, isto foi o que sinalaron dende a organización. A ver, eu falei con Ramiro Carregal antes desa polémica, vou a falar de ormediante o día 28 outra vez, e non hai nada concreto ao respecto. A ver, Vila García non é opción ahora, iso é un pouco o pasado, hai que pensar un pouco no futuro.